cousas de a diario, sen libros, sen poemas e sen voces. Enteira, en silencio, en certidume, cun gato inseparable e os seus bicos, as amendoas dos seus ollos e esa forza de ser pequeno e grande ao mesmo tempo. Onde o sol nos fermenta e hai ervilles, feixóns, cabazos, cidras e sabogas, onde son quen de erguer o mundo, sen palabras, con terra, só con terra. Bueno, Marta... Bueno, sí, a verdade que me estou quedando que así vou a marchar de aquí. No, eu tremo en estes momentos, como estaba tremendo casi coa canción. Canto leía eu, non? A canción de Lucía, Lucía. pero canto leía eu, tremías, pero... No, de verdad, porque, non sei, vou facer unha... Non pensaba, pero sí que vou facer. Mira, hai uns días salí un artigo publicado no Faro de Vigo, non vou decir o nome para non deixalo quedar mal, pero era un articulista coñecido nun periódico, se digo que dite en Vigo, que empezaba a decir que as pedras non tiñan ningún sentido, que había unha xente que traballaba na arqueoloxía e a arqueoloxía non daba de comer, e eu, da miña indignación, quero transmitira despois de ter este movimento de tremor interior. Pregunto, lle poderías decirte a esta persona para que sirve, por exemplo, a poesía? Para que serve a poesía? Ás veces para coñecerse a un mesmo, non? É moi difícil, porque serve para infinidade de cousas e a cada quen lle dá unha resposta diferente, non? É dicir, pode servir para que te coñezas, pode servir para abrir os ollos ante o mundo, ou simplemente para seguir vivindo. Para sentir. Para sentir. Bueno, continuamos entonces nas letras do Cal, nese colectivo que formades, non? Mantes boa relación con eles ou ainda sigue retraída? Bueno, eu hai tempo que xa non son tan retraída, ou se o son, procuro disimulalo moi ben. Moi ben, por certo. E Letras de Cal, que somos un grupo, bueno, cunha certa cohesión. Quen sodes, Marta? Somos 18 persoas, eu non vou a dar relatado quen formamos parte de Letras de Cal, non? Somos poetas, maioritariamente, formamos parte, dunha asociación que se chama Asociación Cultural A Maía, pero fundamentalmente o que pretendíamos era, pois, eso, dar saída á poesía máis nova das persoas que tiñan máis dificultades de publicación e dar saída dunha forma moi concreta, non? É dicir, non se trataba só de publicar persoas que eran, pois eso, o seu primeiro libro, ou persoas que, a pesar de ter publicado algún outro libro, pois era prácticamente descoñecidas, e era casi como o seu primeiro libro, sino publicar libros a 500 pesetas, non? É dicir, coidando a edición, pero coidando os gastos do lector. Pois fixemos unha especie de cooperativa, non? 18 persoas que nos xuntamos e cada un pon diñeiro do seu peto, a fondo perdido, claro, nunca máis a recuperaremos, non? E entón o que facemos, e por iso insistimos tanto, ás veces parece que somos un pouco, non sei, non? Non somos industriais, nin vivimos diso, pero insistimos moito en que nos compren os libros, porque é a única forma de que saia o libro seguinte, é dicir, porque como non temos outros ingresos, sino aqueles primeiros que nos fixemos a fondo perdido, a subsistencia de Letras de Cal, que tampouco é exactamente unha editorial, pero é unha colección, digamos, depende de que se publique, de que se vendan os libros anteriores, non? E, bueno, eu creo que até agora o fixemos bastante ben, levamos 10 títulos publicados, algúns se esgotaron, e creo que, ademais, un dos máis interesantes foi a antoloxía que publicamos recentemente, non? A finais do ano pasado, e que estivo, Defecto 2000, chamase. O sea, que seguides dende que... E seguiremos, acabamos de convocar un premio literario por... que siga a mí, que seguides desde que acabache na universidade, bueno, desde que empezache casi en Santiago, por iso que realmente sei que tú a mí engañasme de mala maneira, porque claro, nada máis decir o primeiro que me dixeche, cando te preguntei que tal en Santiago, o primeiro que dixeche foi, moi ben, me encerrei en casa, estuve estudiando e pum, acabou Santiago. Caramba. Claro. Me dá a sensación de que no, pero é iso, é dicir, porque son como boa libra, ou como boa libra neste caso, pois me desequilibra e unhas veces vou cara ao lado e outras veces vou cara a outro, non? Por iso asocio ou podo levar tamén os contrarios, non? Que realmente Santiago sí que te tuvo que marcar de alguna maneira, por lo menos en este sentido. Vivín 11 anos en Santiago, ali naceu o meu fillo, sí, me marcou moito realmente, non? E sobre todo porque entablas unhas relacións con persoas que naquele momento estaban comigo na universidade, pero que despois hai xente moito máis nova en Letras de Cal, e xente co que eu non, o sea, que coñecín despois anos despois, porque vas coñecendo xente, vas configurando o teu grupo, e é certo que sí, que se creou unha certa movida
cultural ou poética arredor diso, non? Porque con motivo dese tema se fan os recitais dos últimos martes de cada mes, etc. En Santiago? En Santiago, sí. E onde se fan? No Pepalova. No Pepalova A ou... cuadrilla da Pepalova. Agora, claro, 2 anos fora de Santiago fan que un esqueza ata os nomes dos lugares nos que puido recitar. Outro bar que está, bueno, pois na zona bella. Non son capaz de recordar o seu nome, sinto. Ahora mellor sí. Dúas preguntas. Alzheimer. Unha con certa maldade, advirto. Ui. E a segunda, por información. Empezo pola da información, por si acaso. Sodes coñecidos como a xeneración dos poetas do 90? Alguén utilizou ese termo? Sí, utilízase, normalmente porque é moi práctico, non? Como non sabemos todavía, non, sempre a literatura cando se fai un estudio e non hai certa distancia temporal, con moitos anos, sempre se di que é difícil analizar o que está a suceder neste momento e como é difícil, pois non podemos falar de xeración, hai que rexeite ese concepto. E entón, ao final, bueno, pois o que sucede é que se fala de promocións no sentido de décadas, non? Cada 10 anos. Poetas que publican nos 80 e, casualmente, nos comezamos a publicar a partir dos 90, entón somos décadas dos 90, eu mesmo utilizo esa denominación. Bueno, e ora advirto a da maldade. A dolorosa. Bueno, é certo que as mulleres funcionades como grupo de presión interna dentro do grupo colectivo de poesía ou son as malas linguas? Bueno... Digo, Bueno, hai de todo, hai malas linguas e hai que presionar realmente, hai que presionar dentro do mundo da poesía e no universo en xeral, non? Recordemos que mañá temos aí unha convocatoria de folga. Outra convocatoria, non? En Santiago, tamén reunión de mulleres. No, é mañán, non? Cando é Mañá é a marcha A a Bruxelas. Sí, a Bruxelas, pero en Santiago hai tamén convocatoria de reunión. Non Estou podo informado. decir nada diso. Eu o que sei é que mañán hai convocado un paro de 12 a 2, que está xa a xente preparando as maletas para ir para Bruxelas. Sí, Non é o meu caso. en Vigo coincide co paro dos comerciantes. Claro, Parece coa folga xeral. Sí, me parece que vai a parar todas as mulleres de Vigo. Sí, Casi bueno, pois estaría ben. Hai folga doméstica tamén de 24 horas. Tamén? Sí, fai un pouco de gracia cando se dio da folga doméstica, Sí, non? Eu tamén Pero- teño que participar, necesariamente. Pero está moi ben porque hai familias nas que seguro que non saben o que é o traballo doméstico. empezaba a Entón, folga? mellor, habendo folga, Pero cando empezaba a folga? Mañá. ás 0 horas. Ás 0 horas, bueno, non digo porque Sí, salín no, de casa pero- desde mañá que teño unhas ganas de cenar. Bueno, pois eu creo que hoxe poderás tear, sí, na Sí, casa. hoxe sí, verdad? Hoxe podes practicar. Volvemos. Pues sí, temos que empezar a Volvemos a salir de representación da Santiago. poesía. Ah, sí, sí. No, xa que me quedou claro o tema. Vamos a ver. O ensino. Rematas a... antes de exactamente. Rematas a carreira universitaria, non? E empezas a ter contratos en distintos lugares, non? O sea, a traballar interinamente ou a traballar... Sí, traballei como sustituto o primeiro ano e nada, moi ben, tampouco non viaxei Sarria, demasiado. Fun a Curtis. Sarria, sí, traballei en Sarria, logo traballei en Curtis o ano seguinte, Pero un ano interina. Son estancias superficiais que non deixan ningún pouso, ou non? Ou sí? Sí, home, algún pouso sempre che queda. Sarria non, porque procuraba marcharme o máis rápido que podía, non? Foi o que peor levei, porque ademais era previa as oposicións e, bueno, a verdade é que me descolocou Non estabas tan completamente, centrada, non? non? Non, quería estudiar e ao final non fun capaz de estudiar ni siquiera. E, bueno, van deixando a súa pousada, porque eu recordo eses lugares nos que traballei, recordo a Foi a xente... primeira vez tamén, non? Que deche clase, entón Sí, tamén eso empecé, tamén ten que... bueno, empecé dando clases en Santiago, ¿no? E era terrible, porque eu tiña 23 anos, acababa de sair da facultade e tiña alumnos que, máis ou menos como a mí, De altos E iso por é menos. de altos máis altos, claro. É terrorífico, ¿no? E, bueno, é máis terrible que te encontres cun neno pequeno de primeiro de BUP que che dice: profe, e a ti, quen che caía mal na universidade? Que profes che caían mal? E claro, aquela pregunta me pareceu tan extraña que fun a lista, mirei como se chamaba o neno e cando vin que se chamaba Brais Fernández Álvarez dixen: ti és fillo de Paco. Francisco Fernández Rey e Rosario Álvarez, que fóramos meus profesores na universidade. Non sempre me acordo dese detalle. Sigo tendo relación con Brais, aínda o recoñezo, non? Porque os outros alumnos, por suposto que non. A non ser que pase como o caso desta rapaza de Leilía, que eu creo que lle din clase a unha delas. Pero bueno, se quedan eses recordos, non? Deses anos, pero son anos que van pasando, pois eso, rapidamente ibas dun lado para outro, dando bandazos. E no 91 te presentas as oposicións. Sí, me presenté as Pois, oposicións non sei no por que pos 91. unha cara un pouco extraña, non sei por qué. Bueno, pois porque nos deron uns cantos batacazos, nos fixeron Pero que andar foi dun o lado que para pasou? outro.
foi que hai unha administración que non é que, bueno, a administración que nos administra a veces non nos administra e, ademais, inda por riba, cando fai algunha cousa, pois logo non é quen de afrontala e eu creo que un pouco o que pasou foi iso e que as cousas non se aclararon debidamente. Pero que pasou concretamente, Marta? En que consistiu o conflito da oposición do 91? Que secuelas deixou? Sí, vamos a ver. É un momento, como pasa en todos os momentos, en determinados momentos na administración, en que de repente consideran que son moi... consideran, e é certo, que é moi elevado o número de interinos, non? E entón, eu creo que iso sí é acertado, procuran establecer un acceso para favorecer a entrada dos interinos. Ao fin e ao cabo, desde unha perspectiva laboral, unha persoa que traballa para calquera entidade, esa entidade contrae con ela, sexa administración, sexa unha empresa privada, contrae con ela un deber, o deber de estabilizar o seu posto de traballo. E ademais é que decir, as persoas como sustitutos como interinas valen, exixenche, cando eu entrei a mí me exixían a titulación e o paro e me parecen dous recursos, o sea, dúas demandas perfectamente coherentes, non? É dicir, ser titulado para a disciplina que vas a impartir e o tempo que levas no paro para pasar por diante de outra persoa que leva menos tempo no paro que a ti, non? E, bueno, se estableceron unhas bases para acceso das persoas interinas, era un concurso de exposición, polo tanto, como sucede hoxe en calquera outra administración e o que pasa que no ensino non era habitual, non? Entón, daban un baremo pola puntuación, unha puntuación polos anos traballados. Ao fin e ao cabo, estuveres prestando un servicio e, ademais, teñes unha experiencia acumulada, que queiras que non, sempre vale de algo. Cal foi o erro que se mesturaron, é dicir, se fixo esa única convocatoria, non? É dicir, e na mesma convocatoria participábamos persoas que tiñamos traballado un ano, 2, 10 anos, 15, con persoas que non traballaran nunca, non? E iso, claro, cando hai a expectativa de poder ser funcionario, de poder ter un posto de traballo para toda a vida, a verdade é que sacas as uñas de onde non as tes e te enfrentas a que non te tes que enfrentar, non? E iso un pouco foi o que sucedeu, é dicir, que as persoas que non tiñan traballado, que non tiñan experiencia, pois sabían, entendían que estaban prexudicadas con respecto ás persoas que viñan traballando e entón pois aí xurdiu a polémica, non? Xurdiu aí. Se o acceso tivese sido diferenciado, se houvese unhas determinadas plazas para as persoas que xa viñan traballando, que é o que se fai habitualmente, me parece, logo noutros corpos de administración, e outras plazas de acceso libre, non se teria producido ese enfrontamento, non? Ou sí, non o sei. Pero todo sucedeu por ese motivo e se acabou judicializando. O que sí que decía Lino é que realmente te marcou, porque o dices como... No, sí, se nota que seguramente que algo que fixo sufrir a moita xente durante moito tempo, non? Sí, durante bastantes anos. Home, é que fomos, vamos a ver, eu creo que dos poucos casos de ceses que se produciron na administración somos nós. A mí me cesaron. E logo me volveron a admitir, claro, porque o tribunal dixo que... Bueno, sí, temos que dar un salto porque non falamos nin do Valmiñor, nin da poesía, nin de casi nada. Eu lle pediría a Marta que vose pensando en algunha outra antes de rematar e logo para rematar con outra máis, non? Pero vamos a ver o Valmiñor, comentaches no principio que os 8 anos, coñécelo. Sí. De pasada. Por... De pasada, no, meu pai viña aquí todos os fins de semana e eu viña con meu pai, por suposto, e fixo esa casa e coñecín algunha xente. Teu pai sí que estaba enamorado do Val xa desde o principio, ou non? Pois non sei, porque meu pai viu aquí. Eu creo que foi froito da casualidade, non sei moi ben. Pero sempre picou no Valmiñor, non? Sí, porque despois volveu a comprar en Peitieiros e agora vive en Peitieiros, en Camos, sí. Picou en Morgadáns, non? Sí. En Belesar tamén e punto. Son 4 sitios. Picou bastante. Non picou... Sí, teve unha época, non? Pero non picou en Pontareas, non picou no Porriño, o sea que o Valmiñor tiña fixa idea, non? Sí, fíxate, eu acabei vindo para aquí. Cando, o sea, decir, eu, que coñecera o Valmiñor con 8 anos, que vivín un pouco Valmiñor, salín con xente do Valmiñor na miña adolescencia, vivín no Valmiñor, non? Pero de fins de semana sempre, non? Sí, ou durante o verán, que ibas a algunha festa e estas cousas todas, coñecía o Curro de Morgadáns e todas esas cousas, non? Pero veu unha época de retraimento e coincidindo con esa, me coincidiu unha época de retraimento, non sei, eu teño esa tendencia por ese carácter que teño entre extrovertida e retraída, dou uns saltos moi bruscos, de tal maneira que podo ter moi boa relación con moita xente, pero se a miña vida me leva a outro lugar, como que corto co pasado, non? E un pouco debe suceder iso, non? E entón xa con 16, 17 anos volvo a Vigo, me centro outra vez en Vigo e acabo despois, uns anos despois, acabo en Santiago, non?
E non sabía que iba a pasar o que Marta, pasou. mentras seguimos falando do Val, vai pensando en algunha poesía que teña referencia a esta terra. Teño aquí A ver, A tes? un poema, me dá un pouco de vergonza lelo, No, pero non sei porque cantar. era o primeiro libro que ten un título Crear en mar... malo, Crear o mar en Compostela, non é moi bo título, pero ten unha razón de ser, porque claro, tiña que crear o mar en Compostela porque non o tiña, non? E eu levaba ali un tempo vivindo. Leo este poema, que é un poema moi adolescente, quizás incluso infantil, pero que ten, bueno, o seu sabor. Toca o gaiteiro a danza da chuvia, e no lombo do monte golpea o seu ritmo, a néboa que baixa e o fume que sobe trae recendos de casas fechadas. O gaiteiro toca a danza da chuvia, estreouse o outono polo galiñeiro dende a pasaxa tapego negro, a néboa baixa cara aos castiñeiros. sí, 3 poemas que se leron aquí, 3 poemas que salo Galiñeiro, me parece. O galiñeiro Non sei se é pode unha ser, casualidade isto, pero Seguro que non. algo debe haber por aí. Non sei, é que agora que veñen, a memoria é moi traidora. Cando che preguntan algo non o contestas e despois te das conta de que por que me trouxe o meu pai con 4 ou 5 anos a buscar castañas a pego negro? O sea que sí, meu pai xa coñecía o Que Valmiñor. no vídeo Efectivamente. este do ano 26 podía que Beethoven pudo escribir, como puña, Beethoven pudo escribir la pastoral en pego negro, un ano 26 decía. Bueno, pego negro é porque como un un lugar algo, e con algo ese tan nome, especial. ¿no? Con ese nome é tremendo, tremendo. Pero bueno, sí. Tes algo do pego negro? Non sei por qué, pero me... Sí, no, Hostia, ahora es mismo algo- acabas de leer alguna algo de poesía. Pego Negro. Esta que acabo de ler solamente. E agora, se queredes, leo outra. E logo Lenos. seguimos falando. Sí, nada. Ten relación co tema que estábamos falando, ¿no? É dicir, vivín a miña adolescencia no Valmiñor ata un determinado momento, logo cambio de rumbo, me quedo en Vigo, me encerro en Vigo, teño esa época en que non queremos ir cos pais a ningún sitio, ¿no? Acabo en Santiago e me quedo vivindo en Santiago e en Santiago nace o meu fillo, ata que un día volvemos, ¿no? Volvemos cara ao sur, un pouco sen concretar. Definitivamente xa. Creo que sí. No, Nunca me se refiero, pode decir. en aquel momento Naquel pensaba, momento era con carácter finais dos anos definitivo. 80. No, estou falando do ano 98. 98 xa, sí. Sí, é recente, non? E entón, dese momento, xorde este poema. Inmensamente triste e en atalaya alerta, camiño sobre os pasos do inverno e busco un oco en que pousar o alento e recoller as forzas para abrir as mans e o peito os días que me agardan e ser de novo libre do vento e desta anguria e ser así un lugar en que buscar acougo, un remanso do río vizoso de maleza cando volva á ribeira que me ten convocado. O sur tamén é algo que está na túa poesía, non? Non Sí. só é a natureza, o mar, os ríos, o ceo, que eso todo se repite, non? Ou se repite de maneira positiva, quero dicir, as montañas, o ser humano, porque tamén me parece que é unha poesía moi humana, como moi humanista. Sí, non? moi Sempre- centrada nas vivencias do ser humano, claro, moi... Tamén na liberdade, porque o mellor Sí. que a través da poesía, quero dicir, liberdade, é o sur. E o sur. E o sur, ao que lle chamas o sur? O sur, a este lugar. O sur non é apenas unha palabra oposta, a esencia do contrario, cálida, quente, ignota. O sur é o noso ser traspasado de voces, de tons doces distintos e o tempo semellantes. Quizais sexa unha alfándega triste que nos arreda, difícil de esquecer aínda que sempre ignorada. O sur somos nós mesmos, os avós, o pasado, a razón inexplicable de non ver cara ao norte. Porque son deste tempo, do sur. Nunha terra callada en solpores arroibados, dunha terra perdida na incertidume da alfándega, son deste tempo, do sur. De onde as verbas son distintas e suaves, de onde o meu sangue é río ou alfándega, de xentes que se acharon no cruzarse dos camiños. Bueno, he chegado o momento de comentar algo que seguramente xa é evidente para os ointes das Leries do Mucho, non? Que Marta da Costa conta as súas obras por premios, casi todas elas, o sea, desde moi nova gaña premios de poesía juvenil a Peneira, o terceiro premio Rosalía Castro en 93, o acesi do segundo certame de poesía Fermín Bouzabrei, con Crear o mar en Compostela gaña o Grelo no 1993, con Pel de Ameixa gaña o González Garcés no 96, con Setembro gaña o Martín Codas en 1998 e con Atalaya a Berta gaña o Esquío 1999. Non. Non? O accesit só. O Accesit. Xa chegou. O Accesit. Xa lle chegou. Non está mal. Pero quero decir que é unha persoa que dunha gran valía e só fai falta escoitarte para ver
para sentir e ver a poesía, non? Parece que acumulo premios, pero non é así, eh? Non. Non, de verdade. Eu, ademais, conto vos o que me pasou con este libro. Iso ten moita relación co que falábamos antes de Letras de Cal e a posibilidade de publicar. Eu este libro mandeino a dúas editoriais. Unha non me contestou e a outra me dixo que non mo ia publicar porque pasaría moito tempo ata que mo publicasen, que tiña que esperar moito tempo. Bueno, eu creo que eu sabía a onde mandaba o libro, coñecía a composición do Consello de Redacción da editorial que iba a ler este libro e sabía de antemán que ese Consello de Redacción non acepta este libro, porque coñezo as persoas que están ali e sei que persoas non aceptarían este libro, non? Sabía de antemán o resultado. E entón, pois, cando confirmei a miña sospeita, porque era, bueno, non me sorprendeu nada cando recibín a carta en absoluto, non? Uns días despois lín: mañá acaba o prazo para presentar os premios ao Martín Codes. E eu, é a única forma que teño de publicar o libro. Bueno, fixen o inaudito para enviar o exemplar. E saliu. Saliu ben, non? Saliu. Oye, Pois sí. Juan, perdona, é que acabo de comentar unha desas vivencias especiais que teñen os autores, non? Cando se manda un libro a unha editorial e está un agardando que chegue a carta. A ilusión do momento de abrir a carta debe ser tremenda, non? Eu non tiña ilusión neste caso, porque xa sabía a resposta. Sospeitaba tanto para mí, eu xa sabía de antemán, sabía que non me iban a publicar o libro, e decir, foi unha disculpa. O problema é que un amigo meu, a persoa que me chamou, a persoa responsable da colección, e cando me chamou, pois me dixo isto moi cortesmente, e eu estive a piques de decirlle, mira, non me engañes. Ben, sei eu, porque non se publica o libro. Sí, eu quería ir moitos anos atrás, imagino, pero ti cando chegaches a saber que eras unha boa poeta? Non o sei, é que non o cheguei a ver todavía. Suficientemente boa poeta. Non o sei. No, ahora mismo... Ademais, eso eu non o podo dicir, eu non me corresponde a mí decir. Pero en algún momento ese tipo de dados cousas. tiñas que darte conta de que o que escribías que No, iba a ir hombre. máis... Digo No. eu, vamos. No. Non existe ese momento, é Non algo existe que é ese momento, completamente para mí no. Sempre, lineal. sempre o autor mantén dudas sobre Sí. a calidade da súa creación. Eu sí, outros autores o mellor non o fan. Eu sei que hai autores que se consideran conscientes da súa valía. Eu non me considero consciente. Eu non o sei, non me atrevo a opinar sobre o que eu escribo. Creo que, ademais, non me corresponde a min. Eu escribo e os demais opinarán. Marta, unha persona celebrada e premiada como a ti, valen para algo os premios? Son objetivos? Ese era o... Pois non o sei. Se son obxectivos en canto a súa resolución, é dicir, Sí. se cando dan un premio a unha persoa hai objetividade, a quen máis o merece. ás veces non. Ás Como veces en todo, non, claro. claramente. Que factores son os que xogan a hora de dar un premio? Non o sei. Non me atrevería a entrar aí, porque iso depende da constitución dos tribunais. Sí, eso, todo, os autores que teñen pasado nos dicen sempre que depende Depende de quen das estea relacións, de quen o valora. no xurado dixen tribunal, no xurado dos premios. Eu, desde logo, das dúas veces que estiven, procurei non saber para nada quen escribía era? aqueles libros e busquei un libro que me conmocionara. Non só que me emocionara, sino que, como digo eu, que me tuvera que levantar da silla, porque aquilo non podía ser. apareceron esos libros. Pois nun caso, sí. Eu creo que ademais é un libro que pode ser un libro polémico. Eu hai cousas, ademais dixen yo ao autor claramente, eu hai poemas que hai aí que, bueno, en fin, che daría unhas tortas, claramente por iso que escribiches, non? Pero como é un libro que non te podes quedar indiferente ante él, a mí me pareció que era un libro que non podía pasar desapercibido. E entón, Temos que saber calé, non? podemos saber calé, areados deste Bocreus. Además, bueno, é dicir, que non teño ningún problema de dicilo, porque o propio autor o sabe, non? Hai textos aí que a min, e ao mesmo tempo me conmoven, pero que eu non participo deles, non os comparto, non me gustan en canto muller que son as cousas que ali se din, non? Pero, sin embargo, o libro, para min, é un bo libro. Seguimos cos premios. Que significan para ti os premios? Para min é a única forma de publicar os libros. Esa é a gran recompensa. Esa é a gran recompensa. Ningunha outra. Porque os libros, ás veces, ni siquiera chegan ás librerías. No, sí. É unha frustración ao mesmo tempo. O sea que... Pero é a única forma, porque xa vos digo, intentei non a soa vez, pero claro, a frustración é tan grande que a próxima xa non a intentas. Directamente fun... Eu Sí, ataco eu. Nada, simplemente ahora son preguntas de último momento aí que tenemos que soltar rápidamente. Unha cousa que como se escribe unha poesía? Ahora te vou a contar. O
onte que facía un día precioso, non como o de hoxe, que está chovendo a mares. Pero tamén pode motivar. Sí, tamén pode motivar, Moito. pero bueno, vale, xa sei que como se escribe, que cando chove tamén se escriben. Pero vamos, quero dicir que eu estaba paseando por Lourido e estaba espectacular porque non había ninguén na praia, e porque era un día destes de outono, pero especiais, non? Entón me ocurriu pensar que porque bueno, estaba pensando tamén que hoxe te tiñamos aquí, como se escribe unha poesía? Diante nunha mesa cun flexo mirando contra a parede? O mellor é así. Ou hai un desencaderante sempre. Hai desencadeantes, sí. Un non se pode pôr diante dun cousa e dicir, vou escribir unha poesía. Eu non o fago. Ás veces sí. Ás veces sí. Tuve unha época que ademais me intentaba de alguma maneira quizás esforzar, non? Ás veces pois me poño diante e o intento, pero non é o habitual, sempre hai un desencadeante, calquera cousa. E non necesariamente escribes un poema diante dunha mesa, diante dun papel. Eu teño pasado moi mal en algunha ocasión que se me ocorre un poema e teño perdido poemas excelentes, podo dicirlo, pois por non ter un papel, un lápiz nese momento, non? E entón, ás veces, que fago? Pois na edito cama, o mellor, copiloto. non? Bueno, si na cama, si, me dá preguiza levantarme e entón ala quero poema. Pero vou conducindo, entón dicto yo o copiloto, si o teño. Copia! Mira, eso sei, non? Aquí sai unha inspiración, non? E, ou senón, cando, algunha vez que me pasou, cando iba a facer a compra e entonces iba andando e calquera cousa me inspiraba un rollo, pois, entonces intentaba memorizalo, non? E, bueno, ás veces o que fago xa, ao final, é non escribir o poema en mente, sino memorizar os seus primeiros versos para chegar a casa aí. O Valmiñor é un bo sitio para motivarse. Sí. Seguro, non? Seguro. A parte do galiñeiro, que antes non soubeche ou non quiseche contestar si era un tema referente que aparece frecuentemente. Pero hai por exemplo, o galiñeiro é o que nos marca polo marca. Interior, non? Nos vira cara a costa, definitivamente, o Valmiñor. Sí, efectivamente. Pero hai outras paisaxes, non? Por exemplo, seguramente a Marta lle encantan eses días de vento forte, pasear polas praias, ir a buscar aves. Non. Eso sí. Non me gusta o vento, quero dicir, eso do vento forte non, porque me pon o pelo feito un rollo. Pero gústame os días como que estaba hoxe antes de chover. Ese é o día que me gusta a min. Que avisan, non? Que a temperatura é a ideal e ir polas praias, claro. Sí que o fago. Sí que o fago. Outra cosa que, non sei, me parece que non lle prestas tanto cariño nas poesías é a cidade como tal, verdad? Sí. Sí? Nos poucos poemas en que aparece está moi ben tratada. No, é que aquí me pareceu ver un par deles que non estaba moi ben tratada. No, pero era ese libro escribiuse no marco dos conflitos das volantas. Hai poemas que aluden claramente a iso, e falan do fracaso dos mariñeiros. Entonces, en realidade, a cidade recibe os mariñeiros fracasados, non? Sí, aquí o dices, mariñeiros como escravos, e os barcos como unha procesión de lamentos silenciosos, pero que tamén me deu unha sensación como de moi forte, non? Tratar así o tema. Claro, por eso ese libro, que foi algo que comentabas antes, está dedicado ao meu fillo, porque o meu fillo naceu cando eu estaba escribindo ese libro, e ese libro ten moitos textos que falan do momento que se pode vivir nesa xestación, pero está dedicado, dice, por Aldán, na memoria dos seus bisavós. Exactamente. E os seus bisavós eran Alfredo López, que foi un fuxido durante a Guerra Civil, estivo fuxido na zona de Mondariz, e Aurelio da Costa, que era canteiro, non tivo que fuxir ni nada polo estilo, foi reclutado no bando nacional. Bueno, na casa de meu pai aínda hai unha coroa de pedra que ele fixo para enviar os mortos de Belchite, pero que non puido chegar ali. Marta, nos conmoven as palabras. Eu só, Juan, pedirlle si que remate ela, bueno, agradecerlle que este aquí entre nós, despedir a nosos ointes con unha poesía que seguro que nos vai a estremecer. Sí, quero agradecer expresamente facernos sentir como nos fixeche sentir que precisamos nestes tempos tan superficiais. Bueno, pois podo acabar de espirme aquí, porque ler poesía e falar destas cousas é un xeito de espimento, porque vou falar a miña historia. Hoxe estou en silencio xogando co pasado, mentres vexo chegar andando a miña avó, que aínda é tan pequena como eu a recordo, e segue ali no vello paseo Afonso XII. Eran 100 escaleiras as que nos separaban. O mundo da cidade vencido de ruídos e a parciña de pedra en que aínda hai un pozo ou a casa pequena da indomable Manuela.
Recupero a memoria de Pepa silenciada pola peste da gripe cando empezaba o século e o misterio da vida en garrafas de barro e algodón por Gonzalo, que naceu a destempo. Recupero a friaxe e o sal do mar na noite e a chalana afogada na outra beira da ría, a miña nai tirando carbón desde a bufarda ou atada a unha silla de falar castellano. E eu sinto que son hoxe tantas que entón me foron. Saladina, Manueliña, Rosa ou tamén Pepa e a mesma Teresa,